As festas do Albariño están á volta da esquina e o Concello e Consello Regulador presentaron os diferentes eventos que se celebrarán na vila entre o martes 2 de agosto e o domingo 6. A programación musical inclúe grandes concertos como Justin Quiles e Zahara, así como verbenas e discotecas móviles en diferentes puntos da vila. Repartido por toda a vila e por todos os días que dura a festa, distintas actividades para todos os tipos de público, dende a xente máis moza, con música, concertos adaptados aos gustos musicais, como para a xente máis maior, con verbenas en distintos puntos da vila. As actuacións musicais rematarán como máximo ás 3 da mañá, un horario que permita que a xente descanse e favorecer que a festa continúe nos locais de ocio nocturno. Os concertos serán case todos gratuitos. Todos os eventos, todos os concertos, todas as actuacións son gratuitas, son de balde, excepto dúas, a de Justin Quiles e a de Zahara. As demais son todas gratuitas. Por eso non se fixo ningún anuncio de ningún outro concerto, precisamente por iso. En canto á parte enolóxica, as casetas volverán a abrir de mércores a domingo no Paseo da Calzada. Este año serán 41 casetas. Con los stands, pues habrá bodegas de todas las subzonas de la denominación de origen, no solamente del Sanlés, sino que también hay bodegas representando a la subzona del Rosal, la subzona del Ulla y también la subzona del Condado. Dentro da parte enóloga tamén terá lugar a cata concurso, coas fases previas mércores e xoves e a cata derradeira o venres, e o túnel do viño, no que participarán máis de 50 adegas con 151 viños. Son 55 las bodegas que se han inscrito para participar. El año pasado habían sido 53, con lo cual, bueno, pues también es cierto que hay bodegas nuevas que se han apuntado. La cata la vamos a celebrar el jueves día 3 y el viernes día 4. La recepción a los periodistas y a los catadores externos la vamos a hacer el miércoles por la tarde y luego, pues, la despedida la haremos el viernes después de comer. O Concello ten preparado un amplo dispositivo para garantir a seguridade durante os festexos. A Garda Civil e a Policía Local verán reforzados os seus equipos. Ademais, o goberno local contratou ambulancias e solicitou ao Sergas que amplíe o persoal médico.